sigo chamando a portas a moitas cada ano que non se abren. Non é que non se abran, é que nin tan sequera contestan. Ola, compañeiras. Hola. Moi boas, que tal? Moi boas e moitas grazas por outro ano de candidatura. Son Jaione Camborda. Meu nome é Beatriz Lejerén. Eu son Carmen Méndez. Son María Roja, actriz e artista visual. Son Uxía Carides, son xestora cultural. Son Inés Colmeiro, son guionista de televisión, directora. Fui unha das primeiras mulleres en crear unha empresa relacionada con a industria TIC. Foi a primeira presencia interactiva de Galicia. Eu quería contar historias, non tiña referentes e quería empezar, tampouco tiña nin padriños nin madriñas, así que puxeme a traballar. Dende hai 12 anos traballo como xerente de Agapi, da Asociación Galega de Produtoras Independentes, onde desenvolvo diferentes proxectos e impulso diversas accións para visibilizar a todas as mulleres do sector audiovisual galego. Levo máis de 20 anos traballando como guionista, unha profesión na que as mulleres aínda somos unha minoría. As administracións deben entender o seu papel ao servizo da cidadanía, promover a xustiza e a igualdade, entender o seu necesario papel visibilizando, promovendo axudas directas ao talento das mulleres e facendo posible que esa infrarrepresentación da metade da poboación deixe de existir. Neste 2024 estreime como directora cunha curta documental autobiográfica. Este ano estou especialmente feliz porque foi o ano que conseguimos estrear a nosa primeira longametraxe, As Neves. As Neves foi un proxecto que levou moito tempo sacar adiante e como cada filme é un pequeno milagre. Este ano foi un ano moi intenso de promoción de O Corno e por fin xa podo estar escribindo o meu seguinte film. E agora mesmo estou con un proxecto que se chama Mulleres que Contan. Pois aquí estou en Sevilla, ahora mismo facendo a regiduría de unha serie. Neste 2025 gustaríame sacar adiante outro proxecto audiovisual e aínda que está moi ben pedirnos favores entre colegas, gustaríame volver a ofrecer por segunda vez traballo remunerado. Iso faríame moitísima ilusión. Creo, compañeros, que nos quedan moitas historias que contar dende nós, dende o noso lugar e dende a nosa mirada. Porque as historias conforman o mundo e o punto de vista desde o que se contan esas historias importa e moito. Ser muller, actriz e deixar bastante atrás os 40 anos é unha cuestión tristemente complicada. A mí personalmente de nada me serve ter as miñas costas máis de 600 capítulos prime time. Somos moitas mulleres que estamos liderando equipos, que estamos traballando neste sector facendo televisión en directo, que é unha cousa moi complicada, gañar visibilidade e que se nos recoñeza e que de repente pois pasen cousas como que esteamos no foco, resulta de verdade moi gratificante, pero que ademais é moi importante. E non esquecer que somos un sector plural e que somos moitas as persoas que debemos remar a favor e deixar de pensar nos intereses individuais. Loitamos por equilibrar a balanza e conseguir un audiovisual máis diverso e igualitario. A meta é que premios como este algún día non sexan necesarios. A memoria da man non é só un recordo. Cando repetimos un xesto, confundimos o noso corpo co corpo que o imita a nosa beira, pero confundímolo tamén co corpo de todas aquelas que o repetiron antes que a nos.